que esas preguntas que os concellos queren saber agora mesmo, cantos cartos van poder dispoñer das transferencias do Estado para o ano que ven en cantidade neta, é dicir, canto van recibir con referencia ao que estaban recibindo, canto van ter que devolver daquilo que se adiantou e que non se lles quere informar, en definitiva, van ter ou non van ter un apoio do Goberno central nunha situación, en un momento en que o necesitan máis que nunca, vai haber unha política clara do Goberno central respecto ao financiamento dos concellos, por fin, se vai sentar, que non o ten feito en ningún momento, cos representantes dos concellos, coa Federación Española de Municipios e Provincias, para debatir un modelo de financiamento local que permanentemente está aplazado polo señor Zapatero e, en definitiva, vai haber un rumbo e vai haber un criterio para axudar os concellos, máis alá de anuncios que despois se desminten a si mesmos, máis alá de cifras que se dan e despois quedan inhabilitadas e demostrar a súa falta de veracidade polas cifras reais que sempre son negativas para os concellos. Vai cambiar todo isto, en definitiva. Xa digo que será un acto de marcado carácter municipalista, se celebrará o 25 de setembro e ali o Partido Popular de Galicia volverá a demostrar o seu músculo, volverá a demostrar que conta cos millores militantes que ten un partido político en Galicia e volverá a demostrar que está preparado para o que se aventura unha larga campaña das precampaña das eleccións municipais, donde, xa digo, a diferencia dos que inda se pelexan por non ser candidatos e por intentar topalos como sea, xa hai tempo que nos fixemos esas labores, xa hai tempo que topamos os millores e xa hai tempo que están traballando.